Con todos vostedes a directora Sandra Sánchez e a actriz Lucía Regueiro. Boas noites. Os nominados na categoría de mellor documental son 100% CEF, de Arrayanos, Asombra Produccións e TVG. Avión, El pueblo ausente, de Filmanova, 14 pies audiovisual e TVE. Fraga y Fidel, sin embargo, de Bambú Producciones e TVG. A muller do Eternauta, de Frida Films coa participación de TVG. E o mestre Mateo e Pra, 100% CEF, de Arrayanos, Asombra Produccións e TVG. Eu sí que teño que decir que non agardaba sí que teño que decir que non traio nada preparado, non? Ainda que xa sonou varias veces a cantinela. Aproveito para dicirvos, logo, se non teño nada preparado, podedes aproveitar para ir ao baño que non hai zombies, porque me suelo enrollar bastante. Teño que dedicarlle este premio en primeiro lugar a Celso Emilio Ferreiro. Celso Emilio Ferreiro, que é un poeta dun tempo, dunha terra, un poeta contemporáneo que tamén é dun lugar onde o mundo se chama Celanova, igual que a min. Quero dedicarlle este premio tamén a Celso Emilio Ferreiro porque 100 anos despois do seu nacemento pois sigue estando tan vixente como hai 100 anos, o seu discurso comprometido, o seu discurso poético, non? Eu sí que estou flipando porque este ano había un nivelazo en documentais. Estaba Bambú Produccións, estaba Frida, estaba Filmanova, que ten uns traballos extraordinarios. Tamén quero compartir con eles un anaco deste premio. E tamén, evidentemente, quero compartir este premio co clan dos Ferreiro, a familia de Celso Emilio Ferreiro, que nos permitiu que fixéramos un pandeiro de Celso Emilio Ferreiro co seu propio pandeiro, que é o pandeiro que foi pasando de man en man por moitísimas mans de moita xente que nos abriu os seus corazóns, as súas almas e as súas casas para falar de Celso Emilio Ferreiro, porque ese é o gran forza que aínda ten hoxe Celso Emilio Ferreiro. Quero dedicar tamén, evidentemente, ao meu clan, a Teresa, aos pecarrechos que estarán dormindo agora, Carlos e Olivia, os que lle roubei moito tempo este brau para facer durante as miñas vacacións este documental e que fan de min un pandeiro. E tamén eu quero dedicar a todos os que nos axudaron a facer un pandeiro de Celso Emilio Ferreiro, a Televisión de Galicia e a todo o equipo que me gustaría que viñeran para aquí, Bruno, Raúl, Plácido, por favor, vinde para aquí, Elena, por favor, Elena tamén, porque este premio é voso e tamén sin vos non poderíamos estar aquí hoxe. Alfonso, Javier e a todos os entrevistados e a moitos dos que non saen neste documental porque isto de facer unha cousa por primeira vez e facela con paixón pois fixo que nos atopáramos con 100 horas, máis de 100 horas de rodaxe para facer unha hora de montaxe, entón foi unha tolería do carallo. Nada máis, moitas gracias a todos os académicos porque se ata agora dubidaba do voso criterio, agora saco o sombreiro ante o voso sabio criterio e moitísimas gracias a todos. Gracias. Eu, en nome de Asombra Produccións, que é a produtora que levou a cabo este documental, pois dicir que estamos moi contentos, a pesar de que eu estou palmando estrepitosamente na porra, pero bueno, este o acertei. En nome da Asombra Produccións, pois adicar este premio, este mestre Mateo, a toda a xente que traballa na sombra deste proxecto, que agora vedes aquí,
de todos os proxectos que hai aquí e todos os proxectos que tampouco chegan aquí. Toda a xente que traballa non sempre sale á luz. Tamén agradecer a xente que na sombra nos apoia sen traballar, pero traballando o noso carón, apoiándonos, non? A familia, os amigos, a chavalada, More, a todos. Bueno, por último, dicir que o noso seguinte proxecto no que está traballando a sobreproducción está tamén adicado á palabra, non? E tamén, por eso, dedicamos aos que utilizan a palabra, como Celso Emilio utilizou, para loitar, para reivindicar, que aquí se está facendo tamén. O noso seguinte proxecto vai ser de poesía e de palabra. O sea que, adiante! E xa para rematar, gustaríame dicirvos que unha das leccións que sacamos deste documental dende Arraianos, que é un colectivo cultural, ecoloxista, de desenvolvemento rural e de montaña dali de Celanova, que tuvemos que baixar da montaña, non, para facelo, e, en primeiro lugar, que todo é posible, non? Se nós estamos aquí hoxe a noite con estes tremendos proxectos de documental que concurrían a este premio, pois eso indica que todo é posible, que hai espazo para a esperanza. E, por outro lado, que toda esta xente a que entrevistamos e que nos abriron as súas portas e as súas almas e os seus corazóns, que nos ensinaron que temos o dereito e o deber de ser rebeldes. Gracias, boa noite.